Este centurión, ao parecer, intentou torturar de varias maneiras, pero como Santa Mariña era unha rapaza moi devota, o noso Señor sempre a salvaba. Miña nai dicía que ás veces que era o noso Señor Jesucristo e outras veces que era San Pedro, que mediaba para intentar salvala. Entón intentaron afogar, salvou na Jesucristo, despois intentaron queimala nestes fornos nos que estamos. Ardeu Mariña na noite de estalante lume escuro, mais salvada foi da morte, como a fume nun instante. Pero, ao parecer, mediou San Pedro. San Pedro, na versión que me conta a miña nai, colleu un caxato, un pau, e co pau, na pedra, fixo un círculo, en ese momento abriuse como un burato, e entón dixo: Santa Mariña sae por esta buratiña. E a Santa Mariña milagrosamente converteuse en fume e saiu voando polo burato. Son palabras de Mila da Aira, veciña da Allariz e asidua a Radio Allariz no documentario Lendas Vivas. Que tal, moi boas, son Germán Estévez e hoxe no Galiportus falamos de lenda, de martirio e de patrimonio material e inmaterial. Falamos de Santa Mariña de Augas Santas. E temos o gusto de estar hoxe aquí no estudio central de Radio Allariz con dúas persoas moi queridas. Teño a miña dereita a Eduardo Fernández, párroco de Santa Mariña, aquí en Allariz, Ourense, tamén párroco en Folgoso e en Soutomaior. Moi boas, Eduardo. Hola, buenos días. E temos tamén por aquí o ben querido Manuel Gallego Alves, historiador, educador, membro de Xeitura Cooperativa e guía habitual, bo coñecedor Santa Mariña. Moi boas, Manuel. Hola, bo día, que tal? Nada, vamos facer eu creo que un programón. Arranco contigo, Eduardo. Vamos falar de Santa Mariña de Augas Santas, localizada esta parroquia en Allariz, en Ourense. Que ten de especial esta parroquia? Bueno, pues ten de especial que temos a Mariña, a mártir galega por excelencia, a primeira mártir galega, que, bueno, ten de especial a súa vida, que penso que bueno, que sigue sendo actual, por o que significou, e ten de especial que, bueno, que xa deso o Manuel sea un experto, o que a mesma iglesia, o mesma arquitectura da iglesia, e pois ten xa tendo especial pois todo que vai unísono con todo isto, que falamos que a arqueoloxía, historia, todo, xeografía, naturaleza. Iremos falando de todo isto, exacto, con Manuel tamén, que está connosco e pode intervir evidentemente cando queira. A min interesábame da túa parte, Eduardo, que nos falaras un poquinho da devoción, da atracción que ten Santa Mariña, da conexión que ten Santa Mariña con outras Santa Mariñas noutros lugares do Estado e fora. Aquí preto en Portugal tamén falaremos cun convidado en breve desde Esposende. Esta devoción a min vénseme á cabeza mesmo nos tempos da miña avoa, que a 40 kilómetros de Santa Mariña, ela, cando eu era pequeno, dicíame que ali había que ir sí ou sí peregrinar. Por que esta devoción e por que a miña avoa quería ir sí ou sí a Santa Mariña? Bueno, pues a verdad que é a fe. É a fe, non sei se houve así algún dato histórico que marcara pero bueno, a partir con Muñoz de la Cueva, un obispo que houve en Ourense no século XIX, non? Sí, pois a verdad que non sabría dicir porque Muñoz de la Cueva tiña así, pero bueno, el foi un pouquiño así, bueno, xa moi anterior el, pero bueno, foi así un pouquiño que puxo máis... Sí, gran impulsor. Un gran impulsor no seu momento.
despois de moitos avatares históricos, espirituales, religiosos, hasta, cousas... Bueno, pois, digamos que foi a partir de Muñoz de la Cueva, pois lo que impulsou todo o tema de... Xa non só o tema espiritual litúrxico, sino tamén incluso todos os datos que maiormente que temos e que manexamos por de Santa Mariña partimos dos seus escritos e do seu pensamento e do que il foi escribindo e deixando nos arquivos parroquiales. A verdad que hai moita devoción, é dicir, non solo dentro, digamos, limitada ao que a Allariz e a Llorense, sino, por exemplo, as zonas de Vigo, Coruña, por aí, pois ven moita xente ofrecida, recibimos cartas pois pedindo estampas, pedindo oracións. É unha santa moi extendida. Sí, a verdad que galego, sí. Por estadísticas sábese a día de hoxe que é a santa máis venerada en Galicia. Sí. Falamos moitas veces de que unha especie de Santiago en versión femenina, non? Non sei se tanto ou tampouco. Bueno, eu penso que en principio non sei se é unha aberración, que me perdone Manolo, non sei se é unha aberración histórica ou afirmar que eu penso que sería a gran centro de peregrinación. Sí, do sur de Galicia seguro. Efectivamente, é dicir. Sí. Sí. Ou que digamos que o proxecto inicial quixo ser, despois ao mellor non funcionou todo ben que debería, pero pódese afirmar facilmente. Sí, sí. Canta xente atrae Santa Mariña? Canto calculas, Eduardo? Sobre todo neste ano, que foi moi especial, e agora comentamos. Bueno, este ano foi moi especial por o tema de que estamos celebrando o 19 centenario, 123-2023, pero ao largo do ano ven moita xente, incluso familias, e moita xente nova, pero estrictamente por tema de fe, é dicir, por supuesto co tema patrimonial, o tema a riqueza da súa iglesia e o arteísta, e que tamén trae moita xente, pero estrictamente por o tema da fe, movidos por a fe, ven moita xente. Pero incluso, xa digo, de fora, incluso a mí me chamou a atención, nos 15 anos que levo aquí, nos que levo na parroquia, moito tema oncológico, é dicir, moita xente por temas oncológicos. Temos incluso, se fala ou se quere falar ou de un pequeno, temos aí un caso de unha chica de Santiago que ela atribuye a súa curación a Santa Mariña de Sullo no seu pobo, en Vilanova, en Vilaxán. Levantou unha iglesia, unha ermita a Santa Mariña no seu honor, parece que a nivel médico, que non lle dan explicación, como detalle así anecdótico. Outro día estábamos tamén ali cunha visita no Pozo da Santa, tamén ve un matrimonio xoven, despois isto que eu vin que os señores se emocionaban, permitinme con moita delicadeza, con moito respeto, hasta onde eles me quixeron contar, entablei un diálogo con eles, e verdadeiramente me contaron, impresionante, é dicir, que o señor que gracias á súa fe en Santa Mariña, porque alguén lle falou de Santa Mariña, despois dunhas dificultades, de tipo físico, mental e por aí, il dice que o salvou e que yo debe a fe, que yo debe a Santa Mariña. E así, temos xente de que nos 15 anos que levo, eu conozco algún rapaz que viña de neno, de cativo, e sigue vindo hoxe, porque estaba ofrecido por... o tema da religión popular, o tema da fe popular en Santa Mariña, eu penso que é moi grande, merece, pero non digamos que non é solo magia, non é dicir, vamos ali en último recurso, vamos ali porque nos lo dixeron. Non, eu vexo a xente que ven
vexo convencida, vexo que ven con devoción, que veñen veñen a un sitio que saben que van a encontrar paz, que saben... E despois, bueno, igual non sei se me alargo moito. Dalle. E despois tamén outra cousa que teño escoitado, incluso de xente que non, que digamos que pues bueno, pues que non profesa esa fe, que veñen a Santa Mariña e me falan do espírito de Santa Mariña. É dicir que dicen que ali encontran paz, e dicen que ali encontran recollimiento, e dicen, mira, vamos novos, e que o espírito de Santa Mariña. Incluso, bueno, pues xa falando tamén de anécdotas, teño anécdota dunha chica que preparou as oposicións para xuzgado, para jueza, e me dicía que pues, o seu descanso por aí era ir a Santa Mariña. Logo falaremos con Manuel dese misticismo, desa unión entre os elementos e un pouco a liturxia e o mito, a lenda. Gustaríame preguntarche, Eduardo, sobre este aniversario, este 19 centenario, como foron un pouquiño os actos deste ano, que houbo de especial, que tivestes de especial? Bueno, a verdade que empezamos así un pouquiño de, bueno, así un pouquiño pensando nunha cousa que fora pa parroquia, sinxela, pero visto cando yo presentei a parroquia, he visto, bueno, ca xente que comentaba o tema, me dicía, pois hai que facer, pero hai que pensar un pouco xa expandilo e tal. Bueno, empezamos un pouquinho así pensando en nivel local, nivel parroquial, pero a verdad que sí, que sí. Pois, por exemplo, tuvemos actos culturales, tuvemos conferencias, desde a conferencia inaugural que deu o juez Taín, unha conferencia pois que penso que lle gustou moito a xente. Por eso, depois, bueno, tuvemos conferencias de varios abogados por o tema como Santa Mariña, Mundo Romano, o dereito, penso que é un tema que nos deu moito de xogo. Ora temos pensado outras tamén que van por ese camiño. Depois tamén, bueno, pois tuvemos musicales, tuvemos 9 conciertos de 9 corales, desde pois a coral universitaria, moitísimo actividades para nenos, tuvemos actividades para nenos, tuvemos do obispo. Sí, tuvemos a presencia do obispo, tuvemos a presencia dun arzobispo, fixemos a misa na TVG o día 9 de julio, retransmitiuse a misa desde a TVG. Que máis? Bueno, pois entrevistas en radio tamén saliron. Moitos actos. Sí, a verdad. Unha programación boa. Eu penso que tuvemos unha programación moi boa, moi amplia, variada, e con xente, por exemplo, do tema conferencias e por aí, pois con xente especialista nos temas, que xente que controlaba os temas. Despois tamén supuxo, porque era penso que é a destacar, tamén supuxo un ben para o patrimonio. Supuxo un ben para o patrimonio non só espiritual, litúrgico, religioso, sino para o mismo patrimonio. Porque con este motivo, por exemplo, os pináculos que había ali no que é o atrio da iglesia, que estaban algúns estaba, bueno, pois tirado, outros faltaballe un... Entonces, arreglouse todo eso. Bueno, pois adquirimos unha escultura de Santa Mariña de Xosé Cid. Fixemos unha escultura tamén en bronce que puxemos ali das nais por as nais. E que máis? Bueno, pois eu penso que supuxo a iglesia tamén puxose iluminación nova. Un museo, que temos un museo importante, bueno, Manolo xa... Bueno, está aquí o... Contanos. Temos un museo que eu penso, bueno, que é significativo, e tamén, bueno, pois, puxemos iluminación nova que non tiña, o que son os expositores todos, pois, pintáronse, acondicionáronse. Eu penso que o deixámoslo digno dentro das nosas posibilidades, porque
sin axudas ningunhas. Mira, Eduardo. Entonces eu penso, sí. Sí. Estaba xusto lendo sobre ti. En marzo, xustamente falando da conferencia de Taín e dos actos do 19 centenario, comentabas nunha entrevista que che fixeron que nada sería posible sen o esforzo da comunidade que cuidou con esmero a riqueza patrimonial e etnográfica e o entorno. Como valoras esa comunidade, ese día a día en Santa Mariña? Claro, é dicir, eu sempre digo que o máis grande de Santa Mariña non é solo a iglesia por a súa riqueza artística. Non, eu penso que o máis grande é a xente que a cuida, a xente que a mantén e a xente que a mima, porque se non houbera esa comunidade parroquial que está detrás, eu posiblemente non estaría, nin luciría tan ben como luce, nin se mantendría tan dignamente como se mantén. Prácticamente son eles co seu traballo, coa súa xenerosidade e cos seus cuartos os que fan posible e os que fixeron posible pois desde de todo isto que estamos falando do centenario hasta, bueno, pois eso, de que a Iglesia esté como está. Digna. Digna, é dicir. E detrás, claro, por supuesto que eles saben que teñen unha iglesia importante. E saben que teñen unha iglesia que ven moita xente a visitar. Orgullosos están deso, e repito, por eso cualquier cousiña necesidade que vemos, ali están todos para susanala o momento, coste o que coste, e buscas a maneira de facelo. O momento. Pero se me permites, enlazamos co tema primeiro que falábamos, hacia todo, eles fano por fe. É dicir, eles fano por fe, é dicir, eles querenlle a súa patrona, elévano con orgullo a súa patrona, e a iglesia saben que onde está custodiada a tumba da súa patrona. Por tanto, peles eso é, pero xa desde nenos, é dicir, desde nenos maiores, entonces, bueno, pois eso fai posible pois que Santa Mariña pois este como este de bonita, de atractiva, de... Eu creo que fan aí unha especie de cambio de chip, escoitar a palabra Santa Mariña e todos conectan independentemente de se o veciño se leva co outro veciño ou non. O escoitar Santa Mariña é o chip é automático. Perdón, eu a veces digo, pero bueno, a ver como facemos isto e tal, e non se preocupe. Aquí nos facémoslo por Santa Mariña. Santa Mariña non lo vai pagar. Santa Mariña ya non, é que lle debemos moito a Santa Mariña. Santa Mariña, é dicir que estas frases tan bonitas, pero non son frases feitas. Non, son frases que salen de xente que lle quere a súa patrona. E que viva a fe, dela, e sabe que está ali, non hai... Cales son os obxectivos, Eduardo, para os próximos anos na aldea, no templo, un poquinho? Bueno, pois os obxectivos, pois eso, seguir mantendo, porque non é fácil mantelo, porque ahora, por exemplo, bueno, este temporal nos tirou varias pedras, que sempre é un gasto económico, non é fácil. O problema demográfico. Sí, efectivamente, sí. A parroquia vai perdendo poboación. A parroquia vai perdendo moita poboación. Problema común a Galicia. Sí. Bueno, pois, por exemplo, ahora temos algún problema tamén de tellao, de choiva e tal, bueno, porque todo supón primeiro, eso, manter o templo en boas condicións, o que recibimos mantelo pasarllos que veñan de diante que podan, eso, disfrutalo tamén da súa belleza, de arte, de patrimonio, e despois bueno, pois a verdad, claro, non podemos seguir mantendo o ritmo que tuvemos este ano de actividades e de actos. Tremendo. Bueno, pero eu sí, o que teño como objetivo é, por lo menos, manter o mes de julio, o que todos os fines de semana, manter unhas actividades que eu poñolle culturales, musicales festivas e religiosas. É dicir, compaxinar esas tres cousas.
Moi ben, despois seguiremos conversando un poquinho máis con Eduardo, faremos tamén a parte de Manuel, pero agora ímonos ir a Portugal de visita. Antes de contactar con Paulo, deixámosvos cunha pequena marcha de Santa Mariña, moi festiva, moi celebrada nas festas do Porto de São João. A nossa marcha leva graça, vai tão bela. A cada rua que passa a alegria com ela. Sempre contente faz ouvir a sua voz, para dizer a toda a gente que a folia somos nós. Ela leva graça, o povo adivinha, e a marcha que passa é Santa Marinha. Ela leva graça, o povo adivinha, e a marcha que passa é Santa Marinha. Vai Santa Marinha, marchando a cantar, vai linda a passar, garrida e singela. Vai Santa Marinha, com arquinho e com balão, leva ao São João, que vai cantando com ela. Vai Santa Marinha, marchando a cantar, vai linda a passar, garrida e singela. Vai Santa Marinha, com arquinho e com balão, leva ao São João, que vai cantando com ela. À beira-rio, Santa Marinha cresceu, e tem vaidade e tem brio por ser ali que nasceu. A namorar não a deixa o Rio Douro, e a Serra do Pilar é do Porto Miradouro. Um barco rabelo, a Ponte Velhinha, é o cartaz mais belo de Santa Marinha. Um barco rabelo. E aquí seguimos no Galiportus, estamos en directo neste voso programa que une, como non, a Galiza e a Portugal. Imos ata Portugal, ata o norte, ata Esposende. Estamos con Paulo Ferreira. Moi boas, Paulo. Sí, moito bon día. Quen é Paulo Ferreira e quen representa? Eu sou Paulo Ferreira, sou membro da direção de uma associação, que é a Associação Desportiva e Cultural de Rio Tinto, Esposende, e em que as nossas nós somos uma associação vocacionada principalmente para atividades esportivas, lúdicas, de lazer e culturais. E a nossa visita que fizemos a Lariz, a Santa Marinha, engloba-se nesta vertente que é cultural. Uhum. Cando estivestes en Santa Marinha, Paulo, contanos un pouco que nos interesa. Portanto, foi uma visita muito agradável. Fomos muito bem recebidos. Agradecemos a toda a comunidade de Santa Marinha de Alariz pela forma como fomos recebidos, e ficamos muito contentes. Foi para nós também um dia muito especial. Uhum. Muito agradável. Foi em setembro, não, Paulo? Sim, em setembro. Penso que dia 10 de setembro. Uhum. E que fixestes? Cales foron as actividades? Como foi un pouco o día? Contanos, por Allariz. O día, esta ida a Santa Marinha, a terra onde está sepultada a Santa, deve-se um pouco aqui a nossa comunidade, também onde a padroeira da nossa freguesia é Santa Marinha, e por informações do nosso padre, que nos disse que disse na igreja que este ano era ano de comemorações de centenário do nascimento de Santa Marinha, nós decidimos organizar então uma visita a Santa Marinha. Levamos mais de 50 pessoas, saímos com tudo acordado já com o Manuel e com o padre Eduardo, de que a hora que chegaríamos. Nós fomos diretos e então
para podermos fazer a visita guiada com a ajuda do Manuel e participarmos na cerimónia na missa desse dia. Tudo correu muito bem, fomos então chegamos à nossa chegada. O Manuel aguardava-nos, estava-nos a aguardar pela nossa chegada. Está aqui Manuel, Paulo, está aqui comigo. Sim, um abraço para o Manuel. Bom dia, igualmente, bom dia. Contanos un pouco, Paulo, ese vínculo que ten Santa Mariña na vosa freguesía con Santa Mariña en Allariz. Por que tiñades tanta vontade de vir até Galiza? Um pouco mesmo pela própria história de vida de Santa Mariña. Quanto nós conseguimos pesquisar, todas as informações que encontramos é de que a vida de Santa Mariña é uma mistura de factos com ficção, e isso suscitou-nos curiosidade e até pela proximidade que se encontra relativamente próximo portanto, a Igreja de Santa Mariña com a nossa freguesia. Portanto, foi esse o facto. Sí, Manuel comentábame antes de comezar o programa sobre as novas infantas de Baiona. Manuel, algún tema aí que conecta? Sí, estivéramos falando, non sei se Paulo se lembra, que o nacemento de Mariña a eles lle cadraba 3 anos antes. E o tema obedecía ou era porque precisamente eles a súa santa, digamos, pois ten que ver coa lenda das 9 infantas de Baiona. E precisamente o nacemento pois sí que se data no 119 e non no 123. E bueno, está pois eso asociada ao Crónico Mundi de Baiona. Bueno, filla tamén dun gobernador romano, o sea que hai moitas alusións iguais nas dúas lendas, e bueno, era un pouco por aí porque eu me lembraba de que estivéramos falando deste tema, e nada, un pouco eso, porque bueno, hai dúas haxiografías de Mariña vinculadas pero diferentes. Entón estivéramos falando un pouco dese tema e nada, comentares tamén que moi agradecido, teño moi bo recordo da súa visita e telo pasado moi ben ese día. Que foi o que máis vos sorprendeu, Paulo? O que máis vos gustou? Tudo foi encantador, toda a história, toda a beleza da arquitetónica, a explicação dada pelo Manuel sobre a própria construção, sobre as fontes, a carvalheira cortada, a visita do poço, onde foi mergulhada Santa Marinha. Tudo foi encantador. Posso-lhes dizer que todas as pessoas que nos acompanharam ficaram maravilhadas. Elas próprias nos diziam no regresso a casa: passeio espetacular, foi uma maravilha. Portanto, foi muito bom para toda a comunidade, para toda a nossa comunidade aqui de Rio Tinto, Esposende. Até porque Santa Marinha é padroeira é bastante apreciada aqui na nossa região. Eu posso dizer que Esposende, o município de Esposende, tem 14 freguesias, e em 2 delas, que é Rio Tinto e Forjães, a padroeira é Santa Marinha. Portanto, há uma empatia muito grande com a Santa Marinha. Só fica devolver a visita, que Santa Mariña de Allariz vai a Santa Mariña de Rio Tinto, Paulo. Sim, ficávamos muito contentes. Nós, na altura, portanto, também foi falado com o padre cá da freguesia, e não havia possibilidades nós convidámos para ele ir connosco, mas não havia possibilidades, porque era um domingo, era dias de missas, mas ficávamos muito contentes se isso pudesse acontecer. Moi ben, Paulo, pois con ese desexo te deixamos. Non sei se queres comentar algunha cousiña máis, se non enviámoste un forte abrazo.
Igualmente, volto a agradecer então a forma hospitaleira e agradável que fomos recebidos, e um grande abraço para todos vocês. Un abrazo enorme, un abrazo a todo o grupo, a toda a asociación, Paulo. Igualmente. Muito obrigado. Tes aquí o Eduardo, que tamén che envía o abrazo. Chao, chao. Muito obrigado ao seu padre, fez uma cerimónia muito agradável para nós. Graciñas. Muito obrigado. Estudiaremos Digo que vamos a ver a posibilidade de volver a visita este verán, De volver a Nósala. Sí, de irnos onde a vostedes. Ficamos muito contentes e preparamos essa visita. Pois, vámoslo pensar, Falamos, Paulo, obrigado. Tá, muito obrigado, um grande abraço. Chao, chao. Deus. Remata xaneiro na cidade de Armea. Tal día como hoxe, hai 2000 anos, os habitantes deste castro preparábanse para celebrar a festa que marca a metade do inverno. A data asinala con precisión un edificio relixioso situado baixo terra, ao pé das súas casas, un lugar de culto que serve tamén como marcador solar, a sauna. No interior deste forno de pedra préndese hoxe un gran lume. Adentro tamén chega a auga dos mananciais. Pola chimenea da sauna sae unha columna de vapor ben visible neste día frío. Perfecto, continuamos aquí no Galiportur, despois de falarmos con Paulo Ferreira, contarnos un poquinho como lle fora na visita a Santa Mariña, imos agora con Manuel un pouco para que nos conte, pues un pouco quen é Santa Mariña dende o punto de vista desa lenda tan famosa, Manuel. Bueno, pues unha santa mártir por todos coñecida e bueno, digamos que non sei se queres desvelar hoxe ou non toda a trama. Intentaremos non desvelar moito para que fagades a visita e veñades. Para que, igual para que fagas máis programas, non o sei. Correcto. Que tamén pode ser. Bueno, eso, un pouco a santa mártir galega por excelencia. Así para que a xente teña en mente, pois o que falábamos antes con Eduardo, a santa máis venerada en Galicia. Hai máis de 100 parroquias dedicadas á Mariña e nos faltaría por contar ermitas e outros pequenos santuarios. É unha santa asociada a que chamamos de santas antigas, asociados a épocas moi remotas da cristianización, sabendo que, ou tendo en conta que en Galicia o proceso cristianizador é un proceso que se dilata no tempo, un proceso moi ben pensado, moi ben traballado e que se dilata no tempo. Fixadevos que, por exemplo, no século VI o Papa Gregorio Magno aínda está dando instruccións para formas de aconsellar e cristianizar diferentes lugares sin facerlle dano aos edificios que están, etcétera, etcétera, non? Entón é unha santa de longo percorrido, chegan os séculos escuros, chegan despois a repoboación e a Santa Mariña permanece aí nese momento. Por exemplo, para que teñades así unha visión a nivel nacional, en Sevilla e en Córdoba hai parroquias de Santa Marina que chaman as iglesias fernandinas. Precisamente Fernando III, nese afán de repoboación, implanta en capitales moi importantes naquel momento, en Sevilla e en Córdoba, parroquias de Santa Marina, xa nun proceso medieval de repoboación. E da época medieval, pois que nos cadraría a nosa santa, que de feito é a nosa santa, a de Augas Santas. Ese afán esténdese ata o que comentábamos antes, século XVIII, Muñoz de la Cueva relanza o culto con toda a xeografía de Mariña. Entón aí pois volve a ver tamén hai un cambio de verdad, que Santa Mariña pasa de depender de Celanova inicialmente
a depender de Ourense, da diócese de Ourense. Entonces hai que como que revitalizar todo este tema, porque seguramente viña un pouco caendo en desuso, digamos, e hai que volver a darlle unha volta, e Muñoz de la Cueva o que o fai. Quen é Mariña Manuel nesta historia que xa ten 1900 anos? Se nos podes dar unhas breves pinceladas desta lenda tan máxica. Sí, Mariña é unha habitante de Santa Mariña, ou de outro lugar de Galicia que coñezamos ou que temos en mente que pode ser calquera. É unha adolescente e está co seu rebaño de ovellas pastando nos lugares de Santa Mariña, non? Curiosamente, pois pasa un gobernador romano, Olibrio, e queda prendado dela, un gran flechazo, e empeza pois a intentar conquistala. Como Mariña pois é unha rapaza bastante teimuda, bastante neste sentido pois destes temas que saen nas conferencias, non, bastante convencida da súa fe, pois non accede ás pretensións deste gobernador. E a partir de aí, pois xa contaba Mila nese audio, pois empeza unha serie de martirios, de torturas, de castigos que vai sufrindo. Por exemplo, sempre digo aos rapaces que é unha superheroína, porque vaise salvando de todos os males que lle intentan facer, e vai pasando por varios males, varias torturas, e vai saindo ilesa de todos eles, non? E digamos que a raíz de estas torturas pois se crea unha figura afianzada no territorio, afianzada na conciencia da xente de que ela puido con todo isto e sigue aí, non? E despois o final desvelámoslo outro día, pero bueno, moitos xa o saberán, seguramente daqui da contorna de Allariz ou da comarca. É raro que algunha avoa ou alguén non lles contase a lenda de Santa Mariña e os 3 botes da súa cabeza, non? Todo o demais pois é eso, a súa figura que sigue viva, eu penso que sigue viva, pois afianzando todo o patrimonio, ou conxugando o material e o inmaterial no mesmo territorio, non? Xusto, porque é o que comentaba Mila na introdución nese documentario, non? Santa Mariña sai por esta buratiña, que é o que me dicía a miña nai, que a miña nai xa lle dixera a súa nai, é dicir, a miña avoa. Como conseguiu a lenda afianzarse desta maneira durante 1900 anos, porque digamos que estamos falando de Santa Mariña, de Augas Santas, e de todo o conxunto patrimonial, artístico e toda o entorno natural que ten moitas máis sorpresas, como ti ben dis, cuestión de máis programas, pero como conseguiu fusionarse toda esta lenda, toda esta mística? Bueno, eu creo que a marxe deste contexto que falaba inicialmente, o contexto medieval, o contexto que podemos entender pois de repoboación, de Camiño de Santiago, hai que entender o outro contexto, que tamén o que explicamos un pouco nas visitas, e que é o contexto do castro, un contexto dun poboado de fai 2000 anos e incluso antes, non? Porque temos petróglifos, temos outros elementos que nos indican en pensar que hai habitantes dende moito tempo atrás. E hai que pensar que eses habitantes xa terían os seus cultos, as súas formas de culto, pois as pedras, a auga, xa serían cousas as que adorar, as que venerar, e a partir de aí o proceso cristianizador faino moi ben, tremendamente ben, e ir pois engarzando pezas, non? Como se fixéramos un pequeno puzzle, ir metendo todos aqueles ritos que xa están, pois irlle metendo pezas cristianizadoras, digamos. Entón, pois van todo o paisaxe en Santa Mariña está vinculado á presenza de Mariña. Eso é fascinante. A parte que intentamos transmitir agora nas visitas é un pouco o fascinante que é que persista a lenda como patrimonio material e ao mesmo tempo persistan os espazos. O sea, ti podes ir ao asento de Mariña, ao Forno da Santa, as Pioucas da Santa, o Carballo da Santa, todo é da Santa. A paisaxe é da Santa, pero permanece ali, impasible, e posiblemente teña que ver ou este relacionado con cousas anteriores.
E aí é onde eu creo que o proceso faise a través da cristianización, e o fan moi ben porque van fiando moi ben todas as paradas, todo o discurso, toda a paisaxe está integrada o discurso previo que había en torno a eses cultos e o que hai agora transformado na época cristiana. Entonces empezas a ver datas de solsticios, de equinoccios relacionados coas datas das celebracións, co propio 18 de xullo, coa ascensión, o tema de vincular a Mariña coas mouras, o tema do culto á auga, do culto ás pedras, e empezas a relacionar un montón de factores. Eu acabo de decir un 10% do que creemos que hai aí fiado, non, entre todo, e efectivamente te das conta de que é un espacio único e moi ben construído para tal efecto, que era o efecto que a día de hoxe pues, seguimos vendo que ten, que esa devoción que sigue presente, ese culto que sigue presente a través da figura de Mariña. Que puido ser antes unha deusa e agora se pasou a santa? Pois bueno, xa son temas que temos que ir discutindo, pero bueno, todo se intúe a que posiblemente sí, non teña que ver con ese tipo de temas. O cristianismo usou un pouco aquelo de se non podes co enemigo, únete a él, non? Sí, claramente, o sea, por propio Gregorio Magno, nese afán cristianizador, o que ven a dicir o seu discurso é ese, pero é un pouco a idea que fixeron os romanos ou que fixeron outras culturas, é dicir, non é tanto que vemos nos cómics ou nas películas, non houbo tanto guerra ou tanta dificultade, senón que era un proceso de aculturación, de ir, pois eso, non desfagades igrexas ou non tal, senón, pois cambiade o culto, era máis sinxelo, ou cambiar unha advocación, ou facer outro tipo de movementos que non cargarnos con todo o que está anterior, non? Digamos que, pois eso, que é un proceso tranquilo, máis tranquilo do que se pensa, e moi ben estudiado, eso sí. Eu creo que moi ben estudiado e moi ben feito para que a día de hoxe teña resultados e seguimos falando disto, non? E siguen os arqueólogos excavando o castro, siga habendo investigación, siga habendo actividades polo seu aniversario, etcétera, etcétera. Falaremos do castro e da arqueoloxía efectivamente noutro programa que tamén ten moito detrás, moita tela. Pero digamos, por que gusta tanto a visita? Porque falábamos off the record, témolo falado moito, que hai xente que ven de todas as partes, comentaba tamén Eduardo, todos eses visitantes que veñen de tantísimos lugares, polo culto á santa ou por razóns naturais, nas razóns da mística, da lenda. Por que gusta tanto a visita, Manuel? Porque non houbo, polo que me contabas, non houbo ninguén que dixera isto comigo non vai. Non, pola nosa parte non. Supoño que non haberá moitos casos. Se vas a Santa Mariña xa mellor non estaba ben o que contesta a pregunta, non? Pero bueno, se vas a Santa Mariña xa de por sí, pues tú te plantas ante unha igrexa románica, unha aldea restaurada, empedrada con adoquín, etcétera, etcétera, unhas características moi bonitas do rural galego. Conxunto histórico-artístico. Conxunto histórico-artístico, dende as primeiras disposicións. Despois, baixas aos Fornos, ese edificio que sempre estivo aí para os veciños, os Fornos, con esa basílica que non chega a terminarse, pero debaixo ten unha especie de cripta, que tamén o mellor é unha sauna asociada a un castro. Continúas e tes unhas pioucas ali escavadas na rocha, e continúas e tes unhas excavacións dun ahora xa podemos chamar Castro Cidá, xa valen as dúas, están ali con entidade, con unha porcentaxe pequena, pero con entidade suficiente para ver todo o patrimonio material que hai. Eso digamos que é a base, se tú te plantas casi o te atopas co recurso sin saber nada. Se te metes na visita, pois que xa normalmente de feito temos público, pois Eduardo conoce algún médico por aí que xa veu 6 ou 7 veces con xente, el coñecerá máis xente que veu repetidas veces, métese, involucrase na visita, e a visita xa, claro, intentamos conxugar todo, non? Son 3 horas de recorrido e intentamos conxugar todo, é dicir, o patrimonio material e o inmaterial. Contamos a lenda tamén e vamos indo paso a paso, interpretando cada punto, cada lugar. Entonces digamos que
isto engadido a esta interpretación dos lugares, que unha vez que estás, te explican e sabes de que vai o tema, pois ganaches unha información que o teu cerebro, digamos, di, oi, pois está moito mellor que vir eu por libre e ver isto sin entender nada. Si a eso engadimos o propio paisaxe de Santa Mariña, pois xa temos un recurso fantástico, a verdade, que conxuga, pois eso, material, inmaterial, patrimonio natural. Entonces, pois temos todas as pinceladas, temos, eu sempre digo que temos a historia de Galicia en 2 kilómetros, que hai de todo. Hai o que vos dicía, petróglifos, etnografía, románico, galaico romano, hai un pouco de todos os momentos, hai cousas, hai pezas suevas, do mundo suevo, o sea, temos todo o recorrido, toda a secuencia temporal de Galicia nos últimos 3.000 anos, poderíamos decir, está nesta parroquia. O soño de calquera guía é ter todas as paradiñas ben preparadas en un percorrido circular, como ti ben dis, en 2 kilómetros, é dicir, non sei si foi a mística de Santa Mariña ou quen fixo eso, pero realmente algo que está máxicamente colocado para que o visitante non pare de sorprenderse. Que é o que máis lle sorprende a xente que ven, Manuel? Eu casi que Eduardo tamén pode dicir, pero eu creo que o forno, non? Os fornos eu creo que é o espacio así de referencia xa de antigo, e que sigues, claro, baixas ali aquele espacio tipo cripta, oscuro, húmedo, e é o que máis impacta. Sí. De iglesia tamén. A iglesia, que cando chegan ao pobo, o primeiro que se preguntan é esta iglesia neste pobo, é dicir. Sí, o tamaño, claro, é un tamaño descompensado para unha aldea. E pois cando dan o paso adentro tamén muros altos, claro, unha igrexa, fixadevos que para que non a coñeza, é a igrexa máis grande do concello, máis grande que as de Allariz, o sea, ten unhas dimensións, sempre dicimos a xente, fixose en formato catedral, un pouco pois esa figura de Mariña que está ali no sepulcro, para que a xente vaya en devoción a. E despois, cunha vez que están dentro, bueno, pois está ben. Moi acolledora. Está moi acolledora, está cuidada. Sí que o comentan. Sí. Entonces, aí é onde eu quero poñer en valor a parroquia. Os feligreses, porque... Sí, é fundamental. É fundamental. Son os que transmitiron, ademais, esta lenda. Efectivamente, son os que transmitiron, son os que a viven, son os que a manteñen. E son, bueno, pois os que son os a clave. Son os protagonistas. E aparte que eso co fan desinteresadamente, con fe, desde a fe, con cariño, sabiches, bueno, todo o mundo que ven se siente como en casa, son xente moi acolledora, xente dun gran corazón. Que pequenas reliquias ten o templo, Manuel? Se algunha pinceladiña que nos poidas dar. O templo ten reliquias a nivel constructivo, varias, pues, o falso triforio, falsa galería, a propia configuración da planta basilical de 3 naves coa cabeceira, coa triple cabeceira, que son exemplos do románico rural de Galicia que non quedan tantos, que non hai tantos. E despois eu, por destacar un hoxe, o camarín, o mausoleo da Santa, que tamén é un lugar único a día de hoxe. Pois temos o sepulcro do apóstol e despois Mariña. Non quedan sepulcros exentos das fachadas da igrexa. Normalmente pois igual hai algunha tumba dun conde ou algunha cousiña puntual que se abriron en fachadas nas igrexas nos laterais, como temos aquí en Santiago, así, pero sepulcros que os veciños lle chaman o camarín, como este, o que podes andar ao redor, e ali está a tumba de Santa Mariña, xa non quedan, é máis de orixe medieval. Eu destacaría así por encima do resto. Comenzamos a visita sempre por ese punto. Restaurado recientemente, fai tamén 5 aniños, con esforzo do pueblo, da parroquia. Hai un centro de visitantes proxectado, non sei como está a cousa. Bueno, eso está complicado, aí falouse en algún momento. Eu creo que eu deítome moitas noites pensando na rectoral restaurada como mellor, un espacio restaurado como centro de visitantes, museo, albergue, cafetería, etcétera, etcétera.
porque creo que bueno, estou convencido de que nos próximos, eu creo que falamos outro día con Adolfo, co director do proxecto das excavacións, Adolfo Fernández da Universidade de Vigo, que o proxecto a unha década debería ser ese. En Santa María xa pois se deron pasos, non? O Concello leva invertido ali en algún momento, en 2007, creo que fora cando os adoquíns, o lavadoiro, se deu todo o golpe a zona, a escola de cestería e demais, e dende aquela, pois eu creo que lle compre outro golpe, outra inversión, outro pulo, que posiblemente sería, o indicado sería algo así. Algo que por eso que nos permita pues, recibir o número de visitantes que recibiron de parroquias este ano, que iba por encima de 1000. Sí. Nós que recibimos excursións, xente particular, andamos en cifras de 700, 800 personas. Por ano. E creemos que xa chegan a Santa Mariña, pues, fixadevos que se a oficina de turismo rexistra uns 50, 60 mil visitantes, un tercio se pode chegar perfectamente a Santa Mariña. Que está, lembremos para que non se vades onde está Allariz, a uns 5 kilómetros. 6 kilómetros de Allariz. Moi ben, quédanos un minutiño. Comezo por ti, Eduardo. Algunha cousiña que nos deixáramos no tinteiro, algún desexo, algún saúdo? Nada, oye, agradecervos aos dous, tanto a Manolo como a Germán, pois, oye, que sei que os sodes xente que lle credes a Santa Mariña, que estamos loitando todos por Santa Mariña, así que agradecervos este programa e por en valor, eu sempre poño en valor a xente de Santa Mariña, por en valor a xente de Santa Mariña, yo afortunado que eu son por ser párroco de Santa Mariña, porque nada máis bonito ter unha persona donde traballa que sentirse querido, respetado, apoyado e mimado. E isto é o que a mí me fai a xente de Santa Mariña, como mima a súa iglesia e a súa santa e a súa patrona. E como reciben o visitante tamén. E como reciben o visitante. Por eso digo que il son é xente sencilla, traballadora, de un corazón moi grande e que sabe que ten un patrimonio cultural, artístico e religioso que miman e cuidan. Moi ben, Eduardo. Manuel, o último minuto para ti, o que queiras comentar. Evidentemente deixamos moitísimas cousas no tinteiro, teremos que facer unha segunda e unha terceira parte. Era simplemente dar unhas pinceladiñas do que é o significado de Santa Mariña. Que vai pasar con Santa Mariña? Podemos falar de algo, un must que din os ingleses, non? Algo que como se nos vaya das mans. Falábamos outro día de masificación turística con outro compañeiro teu, con Toni. Pode chegar Santa Mariña a sufrir unha especie de masificación como se nos descubra, é dicir, esa dicotomía entre dalo a coñecer ou que quede tranquiliño aquí na contorna. Xa, pregunta complicada. Por onde tirar? Eso vai ser un tema dos próximos anos, un pouco pola tendencia que se ve en Allariz como entidade, como concello, e tamén de Santa Mariña como, digamos, segundo polo de recepción de visitantes a día de hoxe. E aí pois vai ser complicado decidir sobre que cousas sí, que cousas non, e como xestionar esa afluencia de público que sexa da mesma calidade que agora, que é un público interesado no románico, pola fe, por Mariña, que é un tipo de... Ahora mesmo está moi ben. Todos desearíamos que seguise sendo este tipo de público que vai gustoso e implicado no que vai a ver. O sea, vai algo concreto porque o consultou e porque ten certa información ou porque oiu así as cousas con bastante bo criterio, non? Entón acude. E outra cousa será ese turismo que chegará en autobuses ou tal, que xa haberá que controlar de alguna forma. Pero bueno, eu creo que xa aí pouco podemos facer nós, ou nos compete xa máis a nivel entidades como xestionar ese fluxo de xente, ou que facer. Eu creo vai ser inevitable que as redes sociais ou se fagan eco, ou eso vai ser inevitable. Entón, bueno, haberá que empezar a xestionalo ou ver as formas de xestionalo da mellor forma posible. Faláronme moi ben das vosas visitas teatralizadas, Manuel. Volverán?
Volverán, sí, home, nós sempre animados a ofrecer patrimonio así de xeito máis dinámico, de xeito máis divertido. Nós sempre aí apuntados a todo, faltará o de sempre, os cartos, o financiamento. Unha visita teatralizada nos require mover bastante personal, mover xente, son complicadas. Entonces, bueno, tamén en función de si hai ou non financiación, pois dependes un pouco diso. E non é todo pagarlle ou facerlle pagar ao público, senón tamén estas cousas a veces teñen que ir compartidas, non? Nos somos partidarios de que a xente pague pola visita, que tes un alguén que che explica un recurso que debe ser explicado e que estás pagando por un servicio, non que sexa así algo banal, pero senón a xente non lle dá importancia. De feito, pois xa vedes que a xente paga polas visitas o precio e non siguen deixando propina, o sea, que decir que non é un problema porque ven público realmente interesado. Canto custa a visita, Manuel? A visita estuve todo este ano en 14 euros, as 3 horas de visita, e xa vos digo que veñen, pagan, e hai xente que sigue deixando propina, o sea, que xente interesada no tema e que non ten ningún problema en pagar por ese servicio. Entón, eso sería o ideal, que seguise habendo este tipo de público, pero tamén, pois, a forma de facelo máis accesible a máis xente, pois, son as teatralizadas ou facer o gasto compartido, pois, entre un concello, unha diputación, e facelo compartido para que a xente lle salga un pouco máis rentable. Pois fixeranse aquelas teatralizadas do Xacobeo, da Xunta, na que se costeaba aí parte do tema, non? Entón, bueno, esperaremos, agardaremos a que haxa diñeiro por algunha parte. Moi ben, pois con ese desexo vimos ir deixando. Tendes toda a información relativa a Xeitura en xeitura.com, verdade? turismo@xeitura.com. Xeitura.com. Xeitura.com, cas diferentes... máis simplificado cos diferentes sectores que engloba a cooperativa. Tendes tamén as visitas disponibles na páxina de Civitatis, non? Sí, hai algunhas subidas a Civitatis e depois itinerarios a medida tamén se nos dá. Non deixedes de visitar Santa Mariña a todos os que nos estades escoitando, porque realmente é unha auténtica xoia neste querido interior de Ourense. Agradecervos moitísima a presencia de Manuel, Eduardo. Nada, eu tamén un placer. Eduardo, sempre as facilidades, e que non sexa tan humilde, que tamén os veciños teñen a parte, pero el tamén ten parte que xogar aí. Gracias. Un placer tervos a vos no Galiportus de hoxe. Recordade, estamos en iVoox, en Google Podcast, en Podgalego, tamén temos canal de difusión en WhatsApp que estamos lanzando. Estamos en Facebook e en Twitter, e as suxerencias, como no caso de Xeitura, galiportuspodcast@gmail.com, o email sempre como a radio, aguantando e resistindo. Pechamos con Santa Mariña, de Caamaño e Ameixeiras, como non, Santa Mariña, o tema moi recente, de outubro do 23, dentro dese álbum Quitar o Aire. Con este tema vos deixamos. Obrigado, moitísimas grazas. Até a próxima.